Alan Mathison Turing foi un matemático, lóxico, critógrafo e filósofo mundialmente coñecido. En 1936, Turing publicou o seu famoso artigo On Computable Numbers, onde presentou a máquina de Turing e resolveu o problema da parada. Pero, que é todo iso? Pois imos por partes. A máquina de Turing é unha abstracción matemática que sentou as bases para a computación moderna. Isto quere dicir que non é unha máquina física, senón un concepto matemático que serve para entender os algoritmos e definir que problemas podes resolver unha máquina e cales non. E o certo é que calquera cálculo que pode realizar unha computadora actual pode ser simulado pola máquina de Turing. Mentres, o problema da parada buscaba comprobar se existía algún programa que pudese analizar calquer outro programa e determinar se este pararía ou continuaría correndo infinitamente. Turing concluiu que era imposible crear un programa con estas características tan universais. A pesar de que todo isto é verdadeiramente importante, o que realmente fixo de Alan Turing unha figura tan célebre foi o seu papel durante a Segunda Guerra Mundial. Durante este período, Turing traballou en Bletchley Park, o centro de inteligencia británico encargado de descifrar as comunicacións inimigas. O maior problema para os aliados residía en que todas as mensaxes alemás viñan cifradas por Enigma, un dispositivo electromecánico que tiña máis de 150 trillóns de combinacións distintas e cuxo código cambiaba cada 24 horas. Turing solucionou isto creando unha máquina chamada Bomb, que imitaba o funcionamento de Enigma e que probaba milleiros de combinacións posíveis por segundo. Os criptoanalistas tamén empregaban palabras que sabían que moi probablemente se atopaban na mensaxe, como Heil Hitler, moi común ao final das mensaxes, Wetterbericht, informe meteorolóxico, ou Angriff, ataque, para reducir en gran medida o número de combinacións que tería que probar Bomb. Estímase que o traballo de Turing e o seu equipo acortou a guerra entre 2 e 4 anos, salvando milleiros de vidas. Esta información foi altamente clasificada, polo que Turing non obtivo recoñecemento público ata décadas despois. En 1952, Alan Turing foi acusado de indecencia grave por ser homosexual, algo ilegal no seu tempo. Foi atopado morto na súa casa o 7 de xuño de 1954. En 2009, tras unha campaña pública, o goberno británico emitiu unha disculpa oficial polo trato que se lle deu.